Saludos, bienvenidos. La Xunta de Galicia destinará 3,6 millones de euros para paliar la pérdida de ingresos en el sector turístico tras los incendios. Jacome cambia sus líneas de autobús 6 días antes de entrar en vigor. Anuncia modificaciones en las paradas y horarios para 3 de las nuevas líneas, además de la creación de una nueva, la 16ª. Y llega la 5ª edición del Festival Pedra, una iniciativa que pretende llenar de actividades culturales gratuitas el entorno rural de Ourense. Comienza aquí nuestro informativo. A Xunta de Galicia vai destinar 3,6 millóns de euros para paliar a perda de ingresos no sector turístico despois dos incendios. O director de Turismo de Galicia, Xosé Merelles, presentou hoxe a batería de medidas de máis de 3,6 millóns de euros que porá en marcha a Xunta de Galicia para axudar de xeito específico o sector turístico galego ante os efectos provocados polos incendios. Trátase de 4 accións. Un dos principais obxectivos para apoiar os profesionais do turismo de xeito xeral será o de minimizar o impacto que os incendios poidesen dar de cara ao exterior na percepción e reputación do destino. Deste xeito, e con este programa de medidas, a Xunta de Galicia o que quere é, por un lado, recuperar esa imaxe turística perdida durante a vaga de incendios a través de esta campaña xeral que son aproximadamente van a ser 2.600.000 euros que vai estar dirixida a Galicia e ao resto de España e tamén mitigar na medida do posible neste caso esas perdas por cancelacións que tiveron ocasión durante a vaga de incendios tamén. Este mesmo outono a Xunta vai pôr en marcha unha campaña xeral de promoción en mercados nacionais cun investimento de 2,6 millóns que porá en valor os recursos e oferta complementaria galega. A isto súmase outra microcampaña de difusión para que se poidan promover eses concellos e establecementos das zonas máis afectadas. Ademais, incentivamos unha demanda futura que tratará de compensar esas perdas de demanda que se puideron producir despois dos incendios neste tramo que atinxe estes primeiros días do mes de setembro. Trataremos de reforzar ben con esta microcampaña a través inducindo a demanda que utilice establecementos incluídos no bono turístico dos que estén radicados nos concellos afectados ou ben a través do programa outono gastronómico. A batería de medidas inclúe propostas para incentivar a demanda como iniciativas como o lanzamento dun novo programa de produtos turísticos que se está deseñando coa Asociación Galega de Axencias de Viaxe que vai fomentar as pernotacións e uso de establecementos turísticos nestes concellos. Jacome cambia sus líneas de autobús 6 días antes de que entre en vigor el nuevo modelo. Anuncia cambios en las paradas y horarios para 3 de las nuevas líneas, además de la creación de una nueva, la 16ª. Pocos días antes de entrar en vigor, el alcalde cambia la propuesta. El mapa de las líneas de autobús ha vuelto a cambiar cuando faltan 6 días para su puesta en marcha y los vecinos ya podían consultar las nuevas rutas y horarios a través de la empresa adjudicataria. A través de sus redes sociales, Jacome ha anunciado que 3 de los nuevos trayectos se verán alterados y la creación de una nueva línea, la número 16, sin previo aviso y sin dar cabida a la petición del Partido Popular, que sacaba adelante una moción el pasado 5 de septiembre para mejorar la conexión con el Centro de Salud de Aponte. Los cambios afectan a las líneas 3, 8 y 9, donde se cambian horarios y paradas. En primer lugar, la conexión entre Ocumial y Santa Cruz adelanta su arranque hasta las 6:30 de la mañana y la intención del regidor es que llegue a las 6:50 a la parada del Parque San Lázaro.
Otros cambios afectan a las nuevas líneas 8, Irasvedra Residencia, y 9, o Polvorín Cementerio de Belle, donde se van a suprimir paradas y reajustar frecuencias. Desde el Comité de Empresa y la Gerencia de Urbanos de Ourense advierten que el compromiso de puntualidad no será comprobable hasta que se pongan en marcha las nuevas líneas. As escolas infantís gratuitas aforranlle 3.000 euros a máis de 32.000 familias. Galicia converteuse nun territorio de referencia co liderado absoluto nas cifras de escolarización de 0 a 3 anos. Galicia converteuse en 2020 na primeira comunidade autónoma en aplicar a gratuidade de todas as escolas infantís para todas as familias con 2 ou máis fillos. Foi no curso 2022-2023 cando esta medida se ampliou ao 100% do alumnado e hoxe, 5 anos despois dos primeiros pasos da iniciativa, son máis de 32.000 as familias que poden acudir a unha escola infantil sen pagar nada pola atención educativa dos seus pequenos, independentemente do lugar no que vivan ou a titularidade da escola que elixan para a educación dos seus fillos, pública, de iniciativa social ou privada. Coa gratuidade destes centros, Galicia converteuse nun territorio de referencia no conxunto español a través dunha estrategia de atención ás familias exemplar para outras rexións. Non só a comunidade foi pioneira na posta en marcha da medida, senón que hoxe goza dunha posición de liderado absoluto nas cifras de escolarización do colectivo de 0 a 3 anos. En termos cuantitativos, isto tradúcese en case o 65% dos nenos e nenas desta idade matriculados nalgunha escola infantil do territorio galego, o que supón 15 puntos máis que a media estatal, equiparada a niveis de países europeos de referencia en políticas sociais. Para este obxectivo, a Xunta financia o 100% da iniciativa, destinando 65 millóns de euros de fondos propios que fan posible a gratuidade, coa que as familias galegas acadan un aforro de máis de 3.000 euros por fillo. Valdeorras prevé una cosecha de uva un 10% inferior a la pasada campaña. En el sector apuntan a un descenso respecto a la uva recogida en 2024. Las labores de vendimia ya se han generalizado en la dehesa valdeorresa, donde actualmente una veintena de bodegas ya están dejando caer la uva en las tolvas. Las últimas lluvias, aunque de escasa intensidad, han ayudado a mejorar una cosecha de uva que se vio muy afectada por las altas temperaturas y los incendios de este verano. El volumen de fruta recogida podría ser inferior al 10% de la fruta cosechada en la campaña de 2024. Entonces fueron vendimiados 8,2 millones de kilos. Los bodegueros coinciden en señalar un descenso de la producción que podría estar por debajo de ese porcentaje del 10%. En cuanto a la previsión de lluvias para los próximos días, un exceso de agua podría provocar que la podredumbre apareciese en los viñedos. Tanto el Consello Regulador como los propios bodegueros coinciden en destacar, eso sí, la calidad de la uva. Volve o programa provincial da Vía da Prata por etapas para descubrir os atractivos turísticos que ofrece o Camiño Mozárabe. A Deputación, a través do INORDE, organiza esta experiencia que comezará o 21 de setembro coa primeira etapa Ourense-Cea e rematará o 19 de outubro coa última de Susana a Compostela. A Deputación de Ourense, a través do INORDE, volve retomar o programa provincial da Vía da Prata por etapas para ofrecer aos peregrinos a posibilidade de coñecer os atractivos turísticos da provincia a través do Camiño Mozárabe. Con esta actividade, o Goberno provincial pretende seguir dando a coñecer este itinerario xacobeo, eixe vertebrador do territorio ourensán, o atravesar preto dun terzo dos municipios da provincia, entre a propia poboación local e os posibles usuarios procedentes doutros territorios interesados por itinerario. Para elo, o programa, que inclúe guía e autobús, permite realizar os diferentes tramos do Camiño Mozárabe durante varios domingos, podendo optar os usuarios por facer etapas soltas ou inscribirse en todos os tramos.
Os peregrinos descubrirán a través do camiño parte da etnografía, cultura popular e patrimonio dos concellos polos que transita esta ruta xacobea. A primeira etapa será o 21 de setembro de Ourense a Cea, que inclúe unha visita ao Seira e suporá un percorrido de 21 kilómetros. O seguinte domingo, 28 de setembro, a etapa partirá de Cea e pasará por Piñor, Dozón, rematando en Puxallos, logo de percorrer 22 kilómetros. A terceira etapa, o 5 de outubro, os peregrinos sairán de Puxallos para chegar a Silleda tras un percorrido de 22 kilómetros. O 12 de outubro, os peregrinos poderán optar pola etapa de Silleda a Vedra de 23 kilómetros ou de Silleda a Susana de 30 kilómetros. Finalmente, a última etapa deste itinerario terá lugar o 19 de outubro entre Susana e Santiago de Compostela tras un percorrido de 10 kilómetros. As inscricións e todos os detalles da iniciativa están dispoñibles na web conocegalicia.es. O custe da inscripción completa en todas as etapas é de 49 euros, mentras que por etapas soltas o prezo é de 15. Ambas opcións inclúen a guía oficial e o autobús. Y hoy la región entregaba los premios del concurso La Foto del Verano. El pasado lunes, 8 de septiembre, se realizaba la última entrega de premios diarios del concurso La Foto del Verano 2025 que organiza la región. Hoy se hacía entrega de los 3 premios finales. El primer premio fue para Sara Loureiro, con Xogo de Luces. El segundo se lo llevaba María Lozano, con Descanso. Y el tercero, Luisa Llora, con Atardecer. En esta edición del concurso han participado cerca de 400 personas, haciendo llegar las fotos más creativas, divertidas y pintorescas de este verano 2025. Las fotografías, además, han estado expuestas en el segundo piso del Centro Comercial Pontebella. Chega a quinta edición do Festival Pedra, unha iniciativa que pretende encher de actividade cultural o rural do entorno ourensán. Regresa o Festival Pedra para encher de actividades culturais gratuitas o rural do Val de Ourense. Todos os anos queremos visualizar un patrimonio, ¿no? Pues, fomos patrimonio arqueolóxico, antropolóxico, diferentes proxectos nesta liña, e este ano unha cousa que queríamos resaltar é a riqueza dos programadores e da xente que traballa a cultura na contorna do Val de Ourense, ¿no? Sempre dicimos que Ourense agora mesmo non ten unha programación cultural como tuvo en tempos, pero tamén unha oportunidade para mirar o que está facendo xente moi cerca de nós e para irnos un poquinho ao rural de Ourense, que Ourense tamén ten rural. A edición de 2025 contará con máis programación musical e teatral que nunca, sen renunciar ás actividades en torno á arqueoloxía e o patrimonio inmaterial, que xa son a marca diferencial de Pedra. As actividades comenzan o venres día 12, coa visita ás escavacións do Castro de Trelle. Desde o COVID notamos que a xente do eido rural da nosa zona empezaba a importar a interesarse sobre todo polo pasado, polo patrimonio, e nós capitalizamos un pouco ese sentimento, esas ganas de coñecer, de camiñar, coñecer o entorno máis próximo, e nós somos aficionados, tamén estudamos historia, gustanos o entorno rural e coñecer estas historias, entonces quixemos polas en valor a través de redes sociais, de vídeos que estamos facendo, de actividades, de recuperación de camiños tradicionais, por suposto, a nosa principal campaña que fixemos o ano pasado foi a primeira excavación do Castro de Trelle. O Castro de Trelle, como decía Pablo, é un punto privilexiado que ten unha visibilidade que se ve dende case toda a provincia de Ourense. Entonces, a xente é un bom momento para que esta actividade, para que se achegue o venres para poder coñecelo, e así tamén é unha montaña que no momento que te fixas nela vala ter presente todos os días da tua vida, porque vala a ver, non? Pedra desenvolverase ata o 20 de setembro. Contará con 4 xornadas e 2 sedes, Loiro e Trasalba, onde se vai presentar a reedición do fascímil da revista literaria A Bisbarra. Desafortunadamente, en casi 40 anos, hai moitas cousas que non melloraron e entón, velo así, poder tocalo, poder lelo
e poder eso, non telo nas túas mans e darte conta desa realidade que non mudou en 40 anos, pois penso que ten moito valor, non? Agora de, facernos reflexionar sobre en que punto estamos e hacia onde queremos ir. É unha reedición que, ademais de todo o que acabo de dicir, que ten un valor político, social e cultural para min importantísima, aparte unha edición moi bonita. Entón, ten moito gusto, en sí, xa vos digo, o fanzine é moi chulo, quedou super ben, e penso que teso tamén, a hora de telo nas nosas mans, casi unha peza de coleccionista. La lluvia y las protestas marcaron la vuelta a su paso por Obarco. La 17ª edición de la Vuelta Ciclista España 2025 discurrió por la provincia de Ourense hoy miércoles. Tenía la salida en Obarco de Valdeorras con llegada a Ponferrada y volvían a repetirse las consignas de los últimos días en señal de protesta por la participación del equipo israelí. A lo largo del recorrido se repetían las imágenes con enseñas y mensajes en contra de la invasión de Gaza y las protestas contra Israel. La Guardia Civil estableció un amplio dispositivo de seguridad para garantizar el normal desarrollo de la competición. Y hasta aquí nuestro informativo diario. Nos vamos, volvemos mañana con más noticias ourense.